Rianxo sumarase tamén á conmemoración do 25N, Día Internacional contra a Violencia de Xénero, con diferentes actos que se pretenden desenvolver ao longo de todo este mes, cos que pretende chegar á veciñanza. A primeira delas será a realización dun obradoiro práctico sobre convenios reguladores, que terá lugar o vindeiro martes día 14, no Auditorio Municipal, a cargo da abogada do CIN de Boiro, María Pozas. Abordará medidas a adoptar con menores de idade en canto ao fin da relación de parellas. Queremos agradecer especialmente ao Concello de Boiro e, por defecto, a Raúl Treus, concelleiro da área, para a realización desta actividade que seguro terá unha gran acollida aquí no Concello de Rianxo. Outra das actividades irá destinada aos escolares do municipio, especialmente aos nenos de quinto e sexto de primaria e de primeiro de ESO, con dúas charlas os días 21 e 22 sobre o ciberacoso na contorna do 25N. O martes 24 presentarase tamén o Glosario Violeta. O Glosario Violeta é un libro de termos, como o seu propio nome indica, relacionados fundamentalmente co feminismo e ca violencia contra as mulleres, aínda que tamén aparecen outros ámbitos que sofren violencias máis ou menos encubertas no cotián, como pode ser a xenofobia ou o colectivo LGTBI, que tamén sufre destes problemas. O propio día 25 celebrarase o acto institucional a partir das 7:30 no Auditorio Municipal, en colaboración coa Asociación Ondiñas Mainas. Durante o acto expoñeremos un tapiz bordado por diferentes mulleres rianxeiras, tapiz que recollerá frases relacionadas coa temática en contra da violencia, e de seguido, ao remate do acto, teremos a representación de As paisaxes de Camila, interpretada polo Grupo de Artes Escénicas da Asociación Ámbar de Ribeira. Durante todos os xoves do mes tamén haberá un obradoiro de bailoterapia no Centro Social da Capela, no Araño, impartido polo colectivo Fogar das Mulleres. Prevese tamén o sábado 18 a realización dunha masterclass de defensa persoal para mulleres, para a que se reservan un total de 20 prazas. Para rematar o día 28 coa Asociación Descendentes de Medusas, que levará a cabo un obradoiro creativo dirixido a vítimas de violencia sexual na infancia.